Bos días a todos, benvidos ás persoas dos medios que durante toda esta semana nos seguiron a través de control externo e agradecemos a súa presencia física nas instalacións de San Caetano. Sin máis, acabamos de manter, como ven sendo habitual, unha nova reunión do Goberno de Galicia. Antes de informarles dos asuntos abordados, tamén como ven sendo habitual nos últimos meses, queríamos darlle os datos actualizados da situación do COVID na comunidade autónoma. Hai efectivamente 5 persoas hospitalizadas, 328 persoas que siguen nas súas casas, de momento sin excesivas preocupacións sanitarias, pero infectadas. Non hai, desde fai semanas, ningún paciente nas UCIs e tamén desde fai semanas non registramos novas mortes en Galicia, pero totalizamos 619, como vostedes coñecen. A evolución nesta segunda semana, tras o levantamento do estado de alarma, é a primeira despois de levantarse o estado de alarma en toda España, segue a manterse. Como saben, se produciron 2 brotes, un na comarca do Barbanza e outro no día de onte na Mariña, concretamente no concello de Xove, o cual demostra que o risco de brotes está aí, o virus sigue operando e, en consecuencia, os problemas e os riscos son non teóricos, senón prácticos e se evidencian en casos concretos. Debemos, pois, insistir e persistir en redobrar as prevencións, seguir actuando con responsabilidade. A distancia física é, sin dúbida, a principal arma que temos para non infectarnos, ademais da hixiene continuada das mans e a máscara nos casos en que non é posible manter esa distancia física. O sentidiño é o principio básico no que debemos de insistir, inspirarnos e tamén en actuar con celeridade cada vez que se produce unha persona sospeitosa de verse infectada polo coronavirus e esa rede que temos en servizos sanitarios, tanto en atención primaria, nos puntos de atención continuada e, por suposto, nos centros hospitalarios, garantizan que, se actuamos con rapidez, poderemos diagnosticar con extrema rapidez, o cual é a única arma, insisto, na mentras a vacina non este a disposición dos cidadáns. No Consello de hoxe, como ven sendo habitual, tomamos acordos sanitarios, sociais e económicos. Hai bastantes acordos, permítame resumilos en 6. Levamos a cabo unha nova adquisición de material para os hospitais de Galicia. En segundo lugar, revisamos e adaptamos o acordo que regula a normalidade tras o estado de alarma, unha vez pasadas 2 semanas dende que Galicia, o Goberno, levantou o estado de alarma na comunidade autónoma e pasada unha semana dende que o levantou o Goberno de España para toda a nación. En terceiro lugar, aprobamos un ambiciosísimo plan de saúde mental para Galicia. O plan de saúde mental de Galicia post-COVID-19 xa reforzado cos impactos no ámbito dos trastornos mentais e de algunhas afectacións menores, pero afectacións que produxo o COVID-19. Estamos falando de un plan de saúde mental para Galicia de 83 millóns de euros con 241 novas prazas de psiquiatra, psicólogos, enfermeiras especialistas en saúde mental, orientadores, auxiliares de clínica, etc., 241 incorporacións ao Servicio Galego de Saúde e a creación de novos dispositivos asistenciais no ámbito da saúde mental. É un plan que tíamos traballado dende fai meses e que foi revisado e actualizado despois do COVID e que agora traemos a aprobar e que daremos conta do mesmo. Desde o ámbito social, o Plan de Reactivación Social introduce un terceiro capítulo que se refire á modernización, actualización, mellora e ampliación dos centros sociais, tanto as residencias de terceira idade como centros de menores, centros de discapacidade e tamén escolas infantiles. E, por último, no ámbito económico, damos luz verde a un cheque de autónomos por un valor de 16 millóns de euros que abrangue a 35.000 autónomos
que poderán ser beneficiarios do mesmo. E apoiamos con 15,6 millóns de euros 5 novos centros de fabricación avanzada para reactivar a economía neste momento, cando máis se necesita. Falamos de poñer en marcha industrias de uso aberto compartido, son instalacións para distintos sectores económicos. Esas instalacións teñen a obriga de poñerse a disposición de todas as empresas que traballen nos sectores nos que estos centros se poñen a traballar. Concretamente, estamos a falar de un volumen total de investimento de 17,4 millóns de euros e os centros serían os seguintes. A cidade das TICs, na Coruña, a plataforma logística industrial de Salvaterra As Neves, na Plisán, o Parque Empresarial da Sionlla, no municipio de Santiago de Compostela, cunha plataforma en biotecnoloxía, o Concello de Narón, nun centro en materia de soldadura e grandes pezas, e tamén outro en Vilagarcía de Arousa, no ámbito das TICs. Estos son os 5 grandes centros de fabricación avanzada que poñemos a disposición dos sectores da economía galega. Sector TIC, sector da logística, sector da biotecnoloxía e tamén sector de maquinaria pesada, pezas auxiliares, etc. Ben, empezamos, pois, se lles parece, a orden do día do Consello con outros temas. Subvencionamos a repoblación de 500.000 metros cuadrados de bancos marisqueiros. Vamos a introducir 18 millóns de unidades de semente en 19 proxectos desenvolvidos coas diferentes confrarías. Se trata, por tanto, de conservación das poboacións de especies de interese marisqueiro, así como de fomentar o marisqueiro como elemento clave da economía azul de Galicia e evitar a zona de perdas naturais. Cuestións en materia da vicepresidencia. Decimos prorrogar 6 bolsas de formación de expertos en cooperación internacional que viron interrumpida a súa formación como consecuencia do COVID. As ampliamos ata setembro do ano 21. Son persoas que están traballando nas oficinas do Goberno de España que temos en Guatemala, República Dominicana, Perú e Mozambique, así como unha en servicios centrais. Segunda decisión en materia da vicepresidencia, subvencións destinadas ao financiamento dos plans de formación de entidades locais por parte da Escola Galega de Administración Pública. Vamos a seguir formando os profesionais empregados públicos da Administración Local de Galicia a través da Escola Galega de Administración Pública, agora cunha plataforma que garantice maior axilidade e maior incremento da eficiencia da propia formación. E a terceira decisión da vicepresidencia é un decreto que regula os instrumentos para a xestión, a avaliación e a supervisión e a mellora da calidade no sector público autonómico de Galicia, desenvolvendo a Lei de Garantía de Calidade dos Servicios Públicos. Se trata de establecer medidas e pautas para a avaliación da calidade das políticas dos servicios públicos, estudos de análise da demanda e do grado de satisfacción dos usuarios dos propios servizos, regular e avaliar periódicamente as políticas e os servicios para acreditar a súa mellora continuada, e tamén establecemos un plan xeral de xestión de mellora de calidade dos servicios públicos unha vez auditados, directrices para a avaliación das políticas públicas, así como a adaptación das cartas de servizos ás necesidades dos cidadáns. Aprobamos as bases para a realización de estudios de análise da demanda e do grau de satisfacción e creamos un rexistro de estudos de análise da demanda e do grau de satisfacción para as persoas usuarias dos servicios. En definitiva, auditar o funcionamento do mesmo, pulsar a opinión dos cidadáns que utilizan os propios servicios públicos e adoptar e readaptar determinados procedementos e prácticas administrativas para satisfacer a demanda que percibimos nos referidas auditorías e avaliacións. Outro decreto, universalizamos a posibilidade de que calquer cidadán galego poda pagar todos os seus impostos da Administración Autonómica de Galicia por vía telemática. A través dunha tarxeta de crédito ou débito, todos os ingresos xestionados pola Triga poderán ser ingresados a través de vías telemáticas sin ter que desplazarse ás oficinas bancarias. Se prevé que cada desplazamento á oficina bancaria pode ter un custo aproximadamente de 75 euros. Por tanto, ademais de pagar impostos, o que pretendemos é que non sexa necesario facer un pago ou un gasto excesivo no propio pagamento dos referidos impostos. Serán conexións seguras cos servidores web das entidades financeiras
para realizar os pagos e ofreceremos esa plena disponibilidade da Axencia Galega de Tributos, a Axencia Tributaria de Galicia, a través das plataformas que actualmente garantizan seguridade e anonimato no pago dos impostos en favor da facenda dos galegos. Sacamos a información pública durante 15 días o Regulamento da Lei de Protección e Benestar dos Animais de Compañía de Galicia. O obxectivo principal é a protección e o benestar dos animais de compañía, clarificar, simplificar, unificar e concretar todos e cada un dos compromisos que teñen que asumir os donos de esos animais de compañía. Pechamos, pois, o marco legal vixente, nos equipararemos os lugares máis avanzados en ámbito europeo nesta materia e por primeira vez integramos un único documento a regulación que se aplica en Galicia aos animais de compañía e aos animais potencialmente perigosos, que ata o momento tiñan dous tipos de regulamentación, agora haberá un. En definitiva, neste regulamento que sae a información pública durante os próximos 15 días se concreta as atencións higiénico-sanitarias que como mínimo deben ser exixidas para obter un certo estándar de bo trato animal, tamén a definición polo miúdo das obrigas dos donos, os requisitos para o transporte dos animais de compañía, os métodos autorizados no seu caso para a eutanasia animal, así como a necesidade de establecer seguros de responsabilidade civil en caso de animais perigosos e tamén o establecemento do número máximo de exemplares que poden estar nun mesmo fogar de acollida. En definitiva, 15 días para facer unha legislación xa co input, coas propostas e as opinións, reflexións e recomendacións da sociedade. Dous acordos en materia de medio rural. Conveniamos co Ministerio de Defensa para reforzar a vigilancia dos montes galegos, incorporando 27 patrullas terrestres e 2 equipos de mantenimento móvil do Exército. Se trata da Operación Centinela Galego e con esta vamos a traballar, como ven sendo habitual, co Exército Español, tanto no medio rural que financia os gastos do despregamento de todas estas patrullas e o Ministerio de Defensa que ponga a nosa disposición pois os operativos de patrullas terrestres cun total de 27 que poden chegar ata 75 no caso de que a tempada de lumes pegue forte e que teñamos necesidade de maior despregamento con carácter disuasorio do propio Exército nos montes e nos bosques de Galicia. Informe sobre o estado de proxectos de concentración parcelaria próximos ao remate definitivo e sobre aqueles que están pendentes de executar. Ao longo deste ano, a Xunta de Galicia entrega 20.200 títulos de propiedade a 9.200 veciños en 20 procesos de reorganización do territorio. Dende o ano 2009 levamos investidos en materia de reordenar e loitar contra o minifundio galego 109 millóns de euros. O obxectivo agora é entregar neste ano 20 todas as zonas que están finalizándose, concretamente xa están finalizadas 20 con documento acreditativo de propiedade, 9 na Coruña, 6 en Lugo e 5 en Ourense, dende a entrada en vigor do ano 15, a Lei de Mellora de Estrutura Territorial Agraria, se están a recibir diversas solicitudes. Neste momento, o estado da situación temos 101 concentracións parcelarias abertas, o 90% están executadas, o grau de execución destas 101 é o 90%, xa se pode utilizar 87 destas 101, por tanto, as persoas, os propietarios están utilizando xa as novas parcelas, o que é necesario agora documentalas mediante escritura pública e isto é o proceso máis complexo, pero das 101, 87 están operativas. Como saben, o problema que tivemos, ademais da complexidade do procedimento, é que se aprobou unha nova lei de reforma hipotecaria no ano 2015 que nos obriga a que a planimetría e a realidade coincidan, co cual houbo que gastar 5 millóns de euros adicionais
para poder facer as concentracións parcelarias de acordo coa nova lei de reforma hipotecaria, porque senón non terían acceso ao rexistro da propiedade. O importante é que as 87 están xa traballando, 87 concentracións finalizadas, aínda que queden pendentes de otorgamento do título, e isto, o porcentaxe total das concentracións comprometidas, o 90% están executadas. 3 dos 5 asuntos económicos que traemos hoxe a aprobación do Goberno. En primeiro lugar, acordamos garantizar a participación das entidades de economía social en todos os proxectos e medidas e programas de reactivación económica. O obxectivo é que a forma xurídica de organización non sexa un impedimento para acollerse ás medidas, programas e incentivos de reactivación e dinamización da economía galega. Por tanto, non limitaremos a participación en función da forma xurídica e tampouco se limitará a participación de empresas polo feito de non ter ánimo de lucro. En segundo lugar, seguimos coa reactivación, sacamos axudas para financiar ata 170 proxectos que mobilizarán 9 millóns de euros que utilicen madeira na súa execución. Hai 4 liñas de apoios. Financiamos proxectos constructivos para construir naves e establecementos de negocio que empreguen produtos de madeira como elementos estructurais. En segundo lugar, financiamos apoios a proxectos para o desenvolvemento e fabricación de envases, embalaxes, expositores realizados con madeira. En terceiro lugar, axudas para a redacción de proxectos de execución de novas vivendas unifamiliares ou rehabilitación de existentes. E cuarto, financiamos non proxectos, senón obras de reforma e acondicionamento de locais comerciais ou de negocio con produtos da madeira. Isto é un obxectivo que temos, ir introducindo a madeira como un elemento constructivo tanto para a finalización de edificios como para fachadas, como elementos estructurais do propio edificio. Vamos a beneficiar, pois, a microempresas, a empresas autónomos, a persoas físicas, non só os promotores, tamén os profesionais, arquitectos, enxeneiros, deseñadores, empresas de carpintería. O importe máximo das axudas será do 80% do custe para os proxectos constructivos de naves, 25.600 euros, para os envases, embalaxes e expositores, 12.000 euros por proxecto, para redacción de proxectos de execución de novas vivendas ou rehabilitación, 16.000 euros por proxecto e 20.000 euros para obras en locales comerciales ou de negocio que empleen madeira como un elemento de execución da reforma. Isto está dentro tamén do Plan de Reactivación Económica e Dinamización de Galicia no que se refire á industria madereira. E o terceiro acordo dos 5 económicos que traemos é a segunda parte do Polo Aeroespacial de Galicia en Lugo para o novo período 21-25. Como saben, levamos investidos 165 millóns de euros, financiación pública-privada, dende que empezamos o proxecto. Agora finalizamos a primeira parte do proxecto e o noso obxectivo é pulsar o mercado, pulsar as empresas, as institucións, si continuamos ampliando o proxecto e que orientación. E damos xa a segunda fase, que sería a fase crítica da comercialización dos produtos que estivemos diseñando durante os últimos anos. Por tanto, este novo plan, que empezaría 21-25, supón 160 millóns de euros, que nos convertiría, no caso de executalo, na rexión líder europea de vehículos non tripulados. Vamos a proceder, como fixemos na primeira fase, ata o vindeiro 30 de xuño, publicaremos o vindeiro 30 de xuño unha consulta ao mercado. Se trata de coñecer que opinan as empresas, os centros de investigación e as institucións interesadas en colaborar con este proxecto de avións non tripulados. O obxectivo é facer unha consulta de carácter estratégico, seguir definindo o futuro do Polo Aeroespacial de Galicia e se pretende obter información sobre estrategias de desenvolvemento de produtos, de servicios de solución, coñecer propostas específicas, é dicir, cal é a demanda do mercado neste momento, achegar retos do sector privado, que nos demandan o sector privado para poder estar interesados neste produto e identificar as necesidades daquelas empresas cuxa tecnoloxía baseada en drones está en fase de industrialización ou comercialización. Hai novedades en relación con esta consulta ao mercado. Poderán participar tamén empresas que prevén emprego de drones nas súas operacións, servicios de paquetería, transporte de viaxeiros,
Tamén institucións, co obxectivo de crear unha rede de compradores públicos interesados nas tecnoloxías e empresas que se atopen en fase de industrialización de proxectos. A toda agora, este proxecto, o máis importante de España, e creo, pola información que me trasladan, dos máis importantes das rexións europeas, destos 164 millóns de euros público-privados que estuvemos investindo con multinacionais do sector aeronáutico e con fondos europeos, participaron 50 empresas, hai 819 persoas que traballaron no proxecto, en este momento están traballando 454, das cuales 84% son tecnólogos. Por tanto, é un proxecto, sin dúbida, de unha alta calidade no emprego e de unha especificidade e especialidade nos seus traballadores. Tamén decidimos adquirir o simulador USpace por un importe de 5 millóns de euros dentro deste proxecto. Nesta nova fase, que empezaremos a partir do 30 de xuño, pois intentaremos seguir co crecemento económico no sector, convertir a Galicia nunha rexión referente en Europa, atraer empresas líderes que invistan e tamén favorecer a comercialización e a internacionalización destes produtos que estamos convencidos que serán importantes para determinadas labores de inspección, para labores de paquetería e para outras labores de comercio e de comercio por internet nos próximos anos. Dous acordos tamén de carácter económico. Aprobamos o proxecto sectorial do Parque Empresarial de Morás, Concello de Arteixo. Se trata de readaptar o parque ás necesidades das empresas que están plantexando interese pola compra deste solo. É un parque convertido xa en referente para a área metropolitana da Coruña, é unha localización estratégica, dispoñe de solo que ofrecerá todavía posibilidades de ubicarse no mesmo e o obxectivo desta modificación do plan sectorial é adaptar a demanda real ás dimensións de algunhas parcelas. Tiñamos un parque diseñado con as superficies, tuvemos que cambiálo, como saben, neste parque comprou Estrella Galicia, unha parcela, quero recordar, ao redor de 500.000 metros cuadrados, probablemente fose a venta máis importante que se fixo en anos, e agora temos que readaptar a superficie que queda, agrupar parcelas, eliminar viarios que antes existían no parque. En definitiva, isto nos permite facer dúas cousas. En primeiro lugar, licitar as obras de conexión exterior do saneamento do parque empresarial, 6 millóns de euros, prazo de execución de 16 meses, que vai a supoñer recoller e transportar as augas residuais dende o polígono de Morás a Tarqueta de carga do sifón de Bens. E, en segundo lugar, licitar a obra de urbanización da fase que queda sin vender, a fase B do polígono, por un importe de 11 millóns de euros e un plazo de execución de 12 meses. Sin salir de Arteixo, tomamos a decisión de ampliar a capacidade de acceso ao polígono de Sabón, cun novo investimento de 6 millóns de euros. A Consellería de Infraestructuras inicia nos próximos días a licitación das obras e se inscriben no convenio entre a Xunta de Galicia e o propio Concello de Arteixo. A Xunta lle corresponde financiar e contratar a execución das obras e o Concello de Arteixo lle corresponde poñer a disposición os terreos para a construción e ampliación do vial, así como o mantenimento posterior unha vez executado o chamado vial da Deputación. Pasará a contar con 4 carrís que arrancan dende a glorieta en altura de Sabón e a Avenida da Enerxía. A partir de aí intentaremos disminuir a retención de tráficos que se produce por entrada e saída das grandes compañías que aí traballan e outras medianas e pequenas que se dan cita no polígono de Sabón. Levamos investido moito diñeiro nos accesos a este polígono e queremos con esta obra finalizar un dos polígonos referentes da área metropolitana da Coruña e, sin dúbida, un dos polígonos referentes en Galicia. Sin abandonar o ámbito da mobilidade, sacamos a licitación a nova Estrategia Galega de Mobilidade. As cousas mudaron, probablemente, con máis intensidade das que pensamos, os tráficos non serán os mesmos, as capacidades de mobilidade e, polo tanto, a capacidade das vías de estradas disminuirán, o transporte público en Galicia se incrementará, o tren de alta velocidade e as estacións intermodais modificarán o impacto e a forma de relacionar os cidadáns de Galicia, xa o está modificando o eixo atlántico,
E tamén ao teletraballo e as videoconferencias tamén modificarán a necesidade de facer viaxes que tiñamos antes do COVID e que agora disminuirán a través da videoconferencia que soluciona reunións multitudinarias sin sair do lugar ou da oficina de cada un dos participantes. Pois ben, con todo este contido vamos a facer o primeiro estudo probablemente dentro do marco da Unión Europea de unha nova mobilidade, pois vamos a presentar a Estrategia de Galicia. Vamos a licitar este estudio por 865.000 euros para desenvolver en varias fases. O obxectivo, como digo, é avanzar na mobilidade do futuro, adaptala á mobilidade ao contexto post-COVID e facer a Estrategia Galega, e tamén dentro da Estrategia Galega, de Cambio Climático e Enerxía 2050. Que vamos a estudiar? Vamos a estudiar a mobilidade de baixas emisións, vamos a estudiar como vai a impactar na mobilidade o novo transporte público de Galicia e a intermodalidade e os desplazamentos non motorizados que esperemos que a población cada vez se apunte a eles con maior intensidade. Buscaremos unha mobilidade máis intelixente, máis segura, unha mobilidade de carácter multimodal, unha cultura cidadá e empresarial de mobilidade sostible e apostaremos con determinación por un sistema de transporte público coordinado e sostible. 3 apuntes. Transporte interurbano de viaxeiros. Implantaremos unha área única de transportes en Galicia. Galicia será un único lugar, unha única superficie, unha única cidade, un único territorio onde planificamos os modos de transporte. Coa extensión de 2 tarxetas, a extensión da tarxeta Transporte Metropolitano de Galicia, TMG, e a tarxeta Xente Nova para menores de 21 anos. A TMG, Transporte Metropolitano de Galicia, supón descontos nas tarifas de transporte público interurbano e a tarxeta Xente Nova supón a gratuidade aos menores de 21 anos para moverse en todos os autobuses interurbanos da comunidade autónoma. Ademais, entramos con esta tarxeta para evitar diñeiro no pago dos autobuses. No que respecta ás estradas, temos que adecuar as estradas en función dos volúmenes de vehículos que preveemos para os próximos anos e serán estradas con vehículos autónomos, eléctricos, conectados ou de pila de hidróxeno. Serán vehículos, por tanto, distintos aos vehículos de carburación tradicional, aínda que eso se irá compasado nos próximos anos. Elaboraremos unha planificación de vías adaptadas ás novas modalidades de mobilidade. Por tanto, vamos a facer un novo plan de carreteras distinto aos anteriores, porque distinta é a situación e porque por primeira vez tenemos un tren de alta velocidade que xunto coas estacións de ferrocarril e autobuses e un plan único de transporte cunha tarxeta de descontos máis a gratuidade dos menores de 21 anos máis os novos vehículos, pensamos que temos a obriga de establecer unha nova estrategia. Se trata de facer un intenso traballo de campo para analizar a situación actual das infraestructuras e como operan coa nova intermodalidade. Vamos a utilizar datos de telefonía móvil, anónimos, por suposto, mediante tecnoloxía Big Data para realizar enquisas orixe-destino para completar a información, datos de usuarios de transporte público, estatísticas ferroviarias, aeroportuarias e impacto de transporte marítimo, e poderemos posteriormente visualizar os resultados orixe-destino entre concellos nun visor web baseado na tecnología GIS e a partir desa información obtida faremos unha nova estrategia das infraestructuras viarias na comunidade autónoma. 4 asuntos en materia sanitaria. Acordamos coa Universidade de Santiago Coruña e Vigo a utilización das aulas con obxectivo docente, asistencial e de investigación. Poñemos a disposición os hospitais, os centros de saúde e as aulas para os estudos de ciencias da saúde. 4,7 millóns de euros para o próximo curso, 2020-2021. Se trata do compromiso de pagar as nóminas das prazas vinculadas por parte da comunidade autónoma e tamén o compromiso do alumnado de que podan facer prácticas nos centros sanitarios de Galicia. Seguimos comprando 1,13 millóns de euros.
239 camas de hospitalización que teremos en reserva ante eventualidades e intensidades de demanda no ámbito dos brotes COVID. 120 camas máis para o Hospital da Coruña e 119 para o Hospital Universitario de Ourense. 11 centrais de monitorización e equipos portátiles digitais de rayos X que vimos a comprar e que temos en depósito estratégico. Tamén compramos uns 250.000 euros de determinado material para a área sanitaria de Ourense, Verín e o barco de Valdeorras. Tercer acordo. Seguimos preparándonos para a pandemia e seguimos buscando un equilibrio complexo. Seguir reactivando a economía e seguir mantendo seguridade no ámbito da prevención fronte ao virus COVID. Revisamos, por tanto, o que tiñamos feito cando abrimos Galicia e anulamos o estado de alarma. Despois de 15 días de experiencia e despois da primeira semana de levantamento do estado de alarma en España, facemos algúns axustes en algunhas actividades económicas e comerciais. Por tanto, dentro de ese equilibrio inestable de adaptar a prevención coa progresiva reactivación, tomamos unha serie de decisións que publicaremos no Diario Oficial de Galicia nos próximos días. Hai 4 ou 5 novedades que poden vostedes ter algún interese, con independencia de que polo miúdo se concretará no Diario Oficial de Galicia para esta nova fase. En primeiro lugar, chamamos a atención para reforzar a obrigatoriedade do uso da máscara. Ata agora o criterio xeral era a distancia física e senón máscara. Agora o criterio xeral será a máscara e senón a distancia física sempre cando estemos en espacios rurais ou en espacios abertos e que estea garantizado a distancia como mínimo de 1,5 metros. En segundo lugar, se incide na necesidade de que os sintomáticos comuniquen a situación e se reforzan os mecanismos de control e seguimento ante posibles casos positivos. Esta é a clave. Esta é a clave, insisto. Se non avisan, non hai posibilidade de detectar. Se non se poñen a disposición os pacientes, chamando o centro de saúde que utilizan con normalidade, ou o teléfono 881-0020-21 para todos os que nos visitan, non poderemos activar o protocolo de brotes e non poderemos activar os servizos sanitarios. Por tanto, chamo a atención ao respecto. Necesitamos a colaboración cidadá. É unha enfermedade infecto-contagiosa de declaración obrigatoria. E, por tanto, se incurre en responsabilidade. Si tendo síntomas desta enfermedade, a ocultamos. E tamén se incurre en responsabilidade si, despois de ser detectado como un contacto estreito, se nega a relación con esa persona para non estar sometido a proba ou a cuarentena. Volvemos a pedir o máximo apoio e compromiso que, como veu demostrando a inmensa maioría da población galega dende o 13 de marzo a toda agora. Terceira cuestión, permitimos, tal e como tiñamos adiantado, a progresiva apertura dos locais de ocio nocturno a partir do 1 de xullo con un aforo de 2/3, co uso obrigado de máscara en discotecas e tamén cun sistema de rexistro no acceso para poder localizar os asistentes en caso de producirse o brote. E é que os titulares de esas salas de ocio teñen a obriga de pedirlle o teléfono a cada unha das persoas que entren nese lugar de ocio nocturno, para, no seu caso, chamalos obxeto de concretar os contactos estreitos no caso de dar positivo nunha discoteca unha persona que estivera nese local no mesmo día que o resto das persoas que estiveron no local. Insisto, sabemos perfectamente que as discotecas, si cumplen o protocolo, son bastantes máis seguras que as sorprendentes festas que se están celebrando en algúns concellos, os chamados botellóns nocturnos, que non solamente están prohibidos, senón que este momento é un disparate que se fagan botellóns nocturnos en parques, en calles ou en prazas na comunidade autónoma. Si sempre estuveron prohibidos, neste momento, insisto, é un atentado contra a saúde pública. E pedimos, pois, a colaboración de todas as administracións públicas para impedilo. Agora que se abre este tipo de locales de ocio nocturno, lle pedimos aos titulares dos mesmos
que sigan o protocolo conforme o que acabamos de referir. A máscara é obrigatoria. É obrigatorio pedirlle o número de teléfono ás persoas que entran nos locales. E tamén é obrigatorio non pasarse de 2/3 de aforo. É unha relación de confianza entre os profesionais de estos locales e a Xunta de Galicia. No caso de que se produzcan rebrotes, esta normativa quedaría anulada, total ou parcialmente. Vamos a ver se somos capaces, insisto, de compaxinar o ocio coa saúde pública. Estamos convencidos de que, se hai interese, hai normas axeitadas para compatibilizalo. E, por último, aumentamos os aforos nas praias, nos parques infantiles, nas verbenas, pasando de 4 metros cuadrados por persona a 3 metros cuadrados por persoa. Tamén, por suposto, nas verbenas se sigue os protocolos e nas praias que autorizou o Comité Clínico do Servicio Galega de Saúde. Todo o que acabo de referir está protocolizado e hai unha guía específica por cada das actividades comerciais ou lúdicas ou de ocio que acabo de referir. E todo está avisado polos profesionais do Servicio Galego de Saúde. Insisto en que estamos xogando con temas moi importantes. É certo que non podemos estar nunha burbulla durante meses, semestres e anos, pero nos estamos xogando moitas cousas nas decisións que estamos adoptando. Galicia sigue sendo entre a primeira e a segunda comunidade autónoma con menos casos por 100.000 habitantes nos últimos 7 ou nos últimos 14 días. Seguimos moi por debaixo da media de España. A media de España nos últimos 14 días está en 7,93 e Galicia en 0,89. En nos últimos 14 días a media de España está en 3,7 e Galicia en 0,5. Pero, insisto, xa temos 2 brotes e, lamentablemente, haberá máis. E, por conseguinte, espero e desexo que o que estamos facendo o fagamos co sentidiño que caracteriza aos cidadáns de Galicia. Volvo a reiterar que é imprescindible a responsabilidade da cidadanía. E volvo a reiterar con pesar que algunhas imaxes que vimos estes últimos días nos encheron de tristura por non entender como é posible que se produzan algunhas aglomeracións en algunhas cidades de Galicia e que se produzan sin ningún tipo de control e sin ningún tipo de protección. E, por tanto, lle pedimos a todas as administracións, a Policía Local e as forzas e corpos de seguridade do Estado, que estamos nunha situación de pandemia cunha enfermedade infectocontagiosa de declaración obrigatoria e, do mesmo xeito que durante o estado de alarma se era implacable con calquera persona que rompía o confinamento, agora pido que tamén se sexa implacable con calquera persona que estea actuando en contra dos protocolos mínimos de saúde pública que aprobamos. Respeten os aforos, respeten as distancias, porque os brotes se producen. Se producen en Galicia, de momento, con menor intensidade, se producen no conxunto da nación e se producen en moitísimos países moi avanzados, con economías moi sólidas, tanto da Unión Europea como de outros lugares no mundo. Cuarto asunto e último en materia de sanidade. Plan de saúde mental de Galicia post-Covid e investimento 83 millóns de euros e 241 prazas sanitarias novas e dotadas financeiramente. Incrementar o número de profesionais de dispositivos asistenciais. Desenvolver programas para a recuperación das persoas con trastorno mental e fomentar a investigación nestas patoloxías. Concretan os 98 proxectos que dan contido o Plan de Saúde Mental de Galicia que hoxe aprobamos. Vamos a traballar en atención ao trauma, ao do e á depresión que vivimos con maior intensidade despois do COVID. Tamén atención aos maiores e persoas ingresadas en centros sociosanitarios, a impulsar a teleasistencia como ferramenta de apoio ás consultas presenciais, cando os facultativos así o consideren, a favorecer o apoio aos profesionais sanitarios en primeira liña fronte ao COVID e a promover o fortalecemento dos programas de prevención do suicidio. Son 241 novas prazas, 54 novas prazas de psiquiatría, 45 novas plazas de psicólogos clínicos, 66 novas plazas
de enfermería especialista en saúde mental, 5 novas prazas de terapeutas ocupacionais, 42 novas prazas de auxiliares de enfermería e 29 novas prazas de traballadores sociais. Isto conleva, ademais destas novas prazas, lóxicamente, creación de novos dispositivos asistenciais en centros de especialidades, en centros hospitalarios e de atención primaria. Moi brevemente. Crearemos 5 novas unidades de saúde mental de adultos, 2 en Santiago, 2 en Vigo e unha na Coruña, e 2 unidades de psicoseriatría, unha na Coruña e outra en Ourense. Se crea unha unidade de hospitalización para nenos e adolescentes no Hospital Público Álvaro Cunqueiro de Vigo, que será referencia na zona sur de Galicia. Se crean 2 unidades ambulatorias de saúde mental infanto-xuvenil en Vigo e a Coruña e se vai a reforzar a de Santiago. Se dota a todas as áreas sanitarias de hospitais de día infanto-xuvenil para a atención de patoloxías de maior gravidade e se incrementa as prazas de hospitalización de agudos e prazas hospitalarias destinadas á rehabilitación de persoas con trastorno mental grave. Estamos falando, neste caso, de prazas de agudos. Son 22 prazas de hospitalización de agudos, 15 na Coruña e 7 en Pontevedra. Se incrementan 40 plazas de rehabilitación psiquiátrica hospitalaria, 20 en Vigo, para Vigo e Pontevedra, e 20 en Santiago, para Coruña, Santiago e Ferrol. Isto é o maior plan de saúde mental que se fixo dende a transferencia ao Servicio Galego de Saúde, cun impacto potentísimo no que se refire a recursos humanos, 241 novos recursos humanos, onde a psiquiatría, a psicoloxía clínica e a enfermería en saúde mental, máis o resto de personal sanitario se vai encargar destas novas camas de psiquiatría de agudos e destas novas unidades, tanto para adultos como infarto xuvenil, que espallamos por todas as áreas sanitarias dependentes dos servicios de cada área. Vamos finalizando. En materia de política social, na primeira semana, recordarán, hai 2 semanas, trouxemos un impacto de medidas de política social para maiores, a semana pasada para infancia e xuventude, e hoxe lle toca investimentos e actualización das infraestructuras, 23 millóns de euros. Se trata de pequenas actuacións de reparación e mellora, 1,8 millóns, actuacións de mediana envergadura, 2,4 millóns, e obras de rehabilitación da reforma integral de centros, 18,6 millóns de euros. Obras menores son instalacións eléctricas, fontanería, pintura, etc. Tamén vamos a actuar en determinados campamentos xuvenís para poder abrilos coa distancia que recomendan as autoridades de saúde pública, e vamos a facer obras menores en escolas infantís e en algunhas residencias de maiores. Obras medianas, de mediano tamaño. Vamos a traballar en residencias de maiores, concretamente en Volta do Castro en Santiago, en Oleiros, en Carballo e Concepción Arenal na Coruña. E, por último, obras, un paquete de obras xa máis amplias, que supón a reforma da totalidade ou gran parte de instalacións, como fachadas, cubertas de edificios. Financiamos con fondos FEDER, se trata na provincia da Coruña, o Centro de Discapacidade da Coruña, residencias da Porta do Camiño en Santiago e Poro do Caramiñal e de Ferrol, tamén centros de menores de Ferrol e San José de Calasanz na Coruña, na provincia de Lugo, o Centro de Discapacidade de Sarria, a Residencia de Maiores de Burela, na provincia de Ourense, as residencias de maiores dos Milagres en Barbadás e Castro Caldelas, e o Centro de Menores de Monte Alegre en Ourense Cidade. E na provincia de Pontevedra, a reforma integral da Residencia de Maiores de Campo Longo e a Residencia Xuvenil Altamar en Vigo. Estes son os 23 millóns de euros os que destinamos neste plan de reactivación social. E últimos 2 asuntos en materia económica. Luz verde, o cheque autónomo, seguimos adiante. 16 millóns de euros directos aos autónomos dentro do plan de autónomos de reactivación económica e social que chega a 122 millóns de euros. Hoxe traemos un proxecto de 16 millóns para financiar o 100% ata un límite de 1.800 euros de custo de determinados gastos correntes que tuveron os autónomos durante o COVID e tamén durante estes actuales meses ou próximos meses. Se trata de que un autónomo sexa beneficiario, solamente se lle pide estar activo e adquirir o compromiso de manter a actividade do emprego durante os 3 meses seguintes. Serían axudas de 900 euros no caso de un único autónomo, de 1.350 euros no caso de que ese autónomo teña entre 1 e 4 empregados e de 1.800 euros por autónomo no caso de que dé emprego a 5 ou máis autónomos. Con isto se pode financiar todos os gastos de venta online, todos os gastos de aproximación ao domicilio dos bens que se venden online e tamén os
custes de suministracións eléctricas, de telecomunicación, en fin, gastos fixos, gastos correntes do local e tamén a adquisición de máscaras, guantes, biombos, desinfectantes, etc. Se trata, en definitiva, de un proxecto que pactamos cos autónomos para unha axuda directa, non solamente de préstamos, senón axudas directas para readaptar os seus gastos, ademais de outro programa que teñen para reeditar os seus locais, que son programas distintos. E, por último, centros de fabricación avanzada, 15,6 millóns de euros de diñeiro público, 17,4 millóns en total, con 5 grandes proxectos. A cidade das TICs na Coruña, a plataforma logística industrial en Salvaterras Neves, Plisán, o parque empresarial da Sionlla, co polígono Biotec en Santiago de Compostela e tamén no Concello de Narón e de Vilagarcía de Arousa. Centro de Servizos Avanzados Cidade da Coruña. Ofrecerá ás empresas galegas un único punto de contacto no que demostrar, facer prototipos e lanzar proxectos do sector. O obxectivo é servir de enlace entre clientes e proveedores de solucións das tecnoloxías de información e a comunicación. Vamos a axeitar un edificio da antigua fábrica de armas que pon a disposición a Universidade e o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia invertirá case 5 millóns de euros no proxecto de rehabilitación deste edificio para crear 4 laboratorios de realización de probas para que as empresas TIC poidan utilizalo de forma ordenada e cunhas instalacións financiadas pola Comunidade Autónoma. Importe total 4,82 millóns de euros. O CEAGA, a Fundación Clúster de Empresas de Automoción, é o abridor de un proxecto de unha nave logística, da nova logística, en Salvaterras Neves, tanto para o sector da automoción, pero tamén para o sector téxtil e o sector da alimentación. Se trata de crear un centro de innovación logística aberto para realizar labores de formación, de demostración e experimentación sobre operacións reais. En definitiva, un centro pegado a Portugal, un centro que ten saída hacia Meseta a través de Porriño a Ourense, un centro que está pegado ao Porto de Vigo e un centro que está pegado á autopista do Mar de Vigo. Por tanto, esa é a ubicación nun polígono industrial público onde a zona franca chegará o terreo e a construción da nave, mentras que o Goberno galego financiará con 4,3 millóns de euros o equipamento de esa nave logística demostrador que será, esperemos, un embrión das novas logísticas alimenticias ou alimentarias tamén do sector do automóbil, que é un sector logístico por excelencia, e sector téxtil. Sionlla Biotech é unha antiga reivindicación de Santiago, dos empresarios, da Universidade, do Concello, promoverá empresas biotecnolóxicas e institucións de servicios como o uso de 22 laboratorios modulares para actividades de I+D+I, equipamento compartido e instalacións de uso común. A Xunta de Galicia financia 4 millóns de euros este centro e o Concello de Santiago pon a disposición a parcela. Grupo INTAF é o promotor do Centro Galego de Tratamento Térmicos de Aceiro, que está no municipio de Narón. Vai a prestar servicio ao procesamento de material grazas a tecnoloxías que non están disponibles en este momento nin en Galicia nin en España, permitindo tratar pezas de dimensións superiores ás que se poden manexar nas instalacións operativas na actualidade. A Xunta financia o custe dese centro 2 millóns de euros. E, por último, tamén promovido polo Clúster TIC Galicia, o Centro de Servicios Avanzados Galicia Turistic, se creará un espazo de innovación e tecnoloxía como laboratorio de inteligencia artificial nun área de demostración e nun área de formación no ámbito de Vilagarcía de Arousa, de acordo con este Clúster TIC, que tamén é o abridor, lóxicamente, da cidade das TIC na Coruña. Por tanto, estes 5 centros son, en definitiva, os compromisos que tiñamos coa cidade da Coruña, coa cidade de Santiago, coa plataforma da Plisán, con Vilagarcía e con Narón. 3 das infraestructuras que acabo de referir, o Centro de Servicios Avanzados da cidade das TIC, o Centro Logístico da Automoción e a Sionlla Biotech se integran nun dos 2 hubs que temos en innovación digital. Por tanto, todo isto é unha peza que agrupa clústers, os clústers que agrupan empresas e que fan centros demostradores para que as empresas e os clústers os podan utilizar
sin necesidade de facer investimentos individuais que non serían rentables e con posibilidade de probar aí os seus proxectos, as súas patentes e os seus novos propostas de comercialización. Son os primeiros 5 centros de fabricación avanzada que permitirán, esperemos, modernizar os produtos das PEMES Galicia e tamén aforrar, sobre todo nos custes logísticos, que supoñen en algunhas empresas un coste superior ao coste persoal. Sobre todo en Galicia, insisto, que temos que traer as pezas e despois sacar os produtos que construímos e fabricamos. Por tanto, o córner sempre ten dificultades para acceder e por eso temos que facer fincapé nos proxectos logísticos. Mais nada, isto é todo. Bos días. Por aclarar o tema que modifica o coido que é a prioridade do uso de máscara sobre o afastamento, que vai supor ese incumprimento, si se vai tentar aplicar, porque vemos que o uso de máscaras é relativo, sobre todo nas rúas, máis que nada porque coido que a xente prioriza o afastamento polo uso de máscaras. E isto lle dá a volta e como se pretende aplicar e o porqué desta modificación por parte da Xunta. Grazas. Vamos a ver, o que tentamos chamar a atención é que a máscara non é algo secundario, algo sin importancia, senón que na formulación da norma que sairamos no DOGA queremos poñer en valor a utilización da máscara. Evidentemente non haberá ningún tipo de sanción se hai 1,5 metros de diferencia, de distancia física. Pero sí queremos poñer en valor a formulación da obriga, poñendo de entrada a máscara para ser utilizada, salvo nos casos en que, estando en espazos urbanos abertos ou en espazos rurais, pois non sexa necesaria porque a distancia física está asegurada. Non é que se tipifique de unha forma distinta a conducta, senón que se formula a tipificación da mesma de unha forma que busca maior énfase na máscara para que a xente non esqueza que eso é o factor de protección máis importante e determinante. Sobre a normativa, isto está dentro e imbuído dentro do plan do Real Decreto Lei que aprobou o Goberno e, por tanto, as sancións e este tipo de actos administrativos están dentro desa normativa, non hai novedades ao respecto. Pero sí queríamos, o Comité Clínico nos aconsella formular esta proposta de distinto xeito. Máscara de entrada sí, salvo distancia física garantida de máis de 1,5 metros, no que non sería necesaria. É unha formulación con maior énfase no uso da máscara, non é unha modificación normativa ou punitiva donde nin teríamos capacidade para facelo e estaríamos fora do amparo legal do Real Decreto Lei aprobado polo Goberno. No, sí, vamos a publicarlo no DOGA. Isto entra en vigor o 1 de xullo. Por tanto, vamos a publicarlo no DOGA, pues esperemos que antes do 1 de xullo, sin dúbida. Non sei se podemos facelo sábado ou podemos facelo luns, pero isto entra en vigor o 1 de xullo. En relación ao tema das discotecas, porque un dos principais brotes que hubo en Corea foi unha discoteca. Corea é un dos sitios máis seguros, supostamente, nos que a poboación soe respetar bastante as normas. A dúbida que teño é como se vai garantir o uso de máscaras en discotecas cando a xente está tomando unha copa, bailando, é dicir, que compromiso hai entre a Xunta e os locais para que se respete iso e evitar obviamente que haxa aí algún rebrote. É certo que estamos ante unha actividade de alto risco. É certo tamén que, dende a fase coñecida 3, o Goberno Central no seu protocolo admitiu a apertura das discotecas. E en Galicia, pois, as pospuxemos entre 20 días aproximadamente ata 1 de xullo.
Houve comunidades autónomas, o Goberno Central xa deixaba abrir discotecas fai 3 semanas. Nós pensamos que non estábamos en condicións de poder tomar esa decisión e as pospuxemos a 1 de xullo. Dende aquela ata hoxe tuvemos varias reunións co sector e creo que o sector está concienciado e así nos lo propuxeron e nos lo expuxeron nos seus protocolos de actuación. Está absolutamente concienciado de que é necesario o uso de máscara dentro da discoteca. Por tanto, se non hai esa utilización de máscara, se está incurrindo nunha falta administrativa como se non se leva a máscara pola calle nos lugares onde sexa preceptivo. En segundo lugar, o protocolo establece claramente que se poderán facer inspeccións en todas as discotecas en calquer instante polas autoridades de saúde pública, polas autoridades e inspectores de turismo e polos inspectores de consumo e pola policía urbana ou calquer tipo de policía. E os empresarios, os titulares dos locais, teñen que facilitar o acceso a calquer axente, autoridade pública ou inspector en calquer momento para comprobar que eso se está producindo. Por conseguinte, isto é o que vamos a facer cun pacto de compromiso e de responsabilidade entre un sector que crea emprego e que ten actividade económica e que leva estando castigado, lóxicamente, dende o 13 de marzo de forma ininterrumpida a toda hora. Isto, en outras comunidades, xa se pode facer desde fai semanas. Entendemos que o aforo de 2/3 posibilita que se poda practicar ese ocio con seguridade. E, por último, creo que o dixen antes, isto non significa que non podamos pechar. Se observamos que esas discotecas non cumplen o protocolo, vamos a pechalas. Ou se observamos que, lamentablemente, se acredita que é un foco de risco a pesar de cumplir o protocolo, pois tamén teremos a necesidade de prever o seu peche preventivo. Sabemos perfectamente que o que estamos facendo é algo complexo, de alto risco, pero tamén sabemos que estes establecementos teñen protocolos serios que, se os cumplen, o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde dá o nil OSTAP, é dicir, o visto prace para a súa apertura. Pero va a ter unha vigilancia especial. O digo, non quero ocultalo. Por lo tanto, se algunha persona quere ir a tomar unha copa sin máscara, eu propoño que non vaya. Evidentemente, cando bebe, é lógico que non teña máscara posta. Pero cando non bebe, ou cando baila, ou cando se divirte, pois esa máscara será obrigatoria. Presidente, eu quería preguntarlle se ten definido xa cal vai ser o replantexamento do bono de 250 euros, o bono turístico para os sanitarios, que dixeron que iban a replantexar. E, por outra banda, quería unha valoración sobre unhas declaracións, unha entrevista do ministro Ábalos, que asegura que se por vostede fora, pois nin habería confinamento nin estado de alarma. Bueno, en relación co bono turístico, é evidente que houve unha explicación pésima de un proxecto que nada tiña que ver con un programa sanitario, unha explicación moi desacertada por todos, empezando por min, que tiven ocasión de explicalo na rolda de prensa anterior, e iso significa que nada ten que ver co sector sanitario, senón que un programa do sector turístico, o clúster de turismo, nos trasladou que noutras comunidades autónomas, en outros países da Unión Europea, se estaba incentivando o turismo interno e nos plantexou buscar fórmulas, eles rebaixando as tarifas, máis bonos que poderíamos financiar por parte da comunidade autónoma para, de aquí ao 13 de decembro, intentar disminuir o impacto económico que se vai a producir no sector turístico, tanto no sector da restauración como no sector da hostelería. Por tanto, esta é unha medida estrictamente para reactivar ese sector. É unha medida que o sector tamén propuxo e a Consellería de Turismo que se poda inicialmente favorecer a persoas que estuveron frente ao COVID e, por tanto, nós o que intentamos foi
poñer a disposición, pero é evidente que nin se explicou axeitadamente, nin se explicou polas persoas que deberían de facelo, tanto o clúster de turismo como o sector turístico, nin se entendeu, lóxicamente, ante unha mala explicación, o contido e alcance do mesmo. E eu pido disculpas se algunha persoa se sentiu ofendida, porque non era en ningún caso ese interese. E é evidente que temos que darlle unha volta o impacto asistencial e sociosanitario no COVID, eso é evidente, e tanto a Consellería de Sanidade como a Consellería de Facenda están valorando que proxecto ou que proposta en materia de estabilidade e en materia de incentivos podemos plantexar, e unha vez que teñamos esa proposta evaluada, e sobre todo unha vez que saibamos cal é o importe que se transfire definitivamente á comunidade autónoma da bolsa dos 16.000 millóns de euros, faremos unha proposta e, por suposto, a negociaremos no ámbito da Mesa Sectorial de Sanidade, que é o ámbito onde temos que negociar as condicións dos profesionais sanitarios ou no ámbito da Mesa Xeral da Función Pública para os profesionais sociosanitarios. En relación coa entrevista do ministro Ábalos, do número 2 do Partido Socialista, bueno, como ustedes saben, eu creo que a relación co ministro Ábalos é unha relación cordial, cuestión distinta é que teñamos moi paralizadas as infraestructuras ferroviarias e especialmente as viarias en Galicia, autovía de Lugo-Santiago, pouco sabemos dela, e a autovía de Lugo-Ourense aínda sabemos menos. Con independencia disso, a entrevista a Lin con moito interese, como todas as entrevistas de persoas que representan tanto o partido do goberno como a departamentos importantes do goberno. Eu lle agradezo que non criticara a xestión da Xunta de Galicia. Non sei se foi o parágrafo ou me equivoco, pero cando o periodista lle pregunta, dado que o ministro Illa e o Dr. Simón consideraron que fora excelente a xestión do COVID en Galicia, pois creo que tuvo que ir a atender unha chamada telefónica. Non sei se foi unha casualidade ou simplemente que prefería pensar a resposta á pregunta. O que sí me sorprende é que se saque da manga que eu estaba en contra do confinamento cando confinei establecementos, institucións en Galicia 48 horas ou 24 horas antes de que o fixera o Goberno de España. Por tanto, me dá a sensación de que si decretamos en Galicia o estado de alerta sanitaria 48 horas antes que o Goberno de España, será porque creo profundamente nesa alerta e nesas cautelas. Por tanto, confinamentos eran necesarios. Estados de alarma durante as primeiras semanas eran fundamentais, pero un estado de alarma continuada, indefinida e indeterminada, estou convencido que é unha decisión exorbitante por parte do goberno no que forma parte o señor Ábalos. Por tanto, non lle acredito moitas posibilidades de que nin o señor Ábalos nin ninguén quera reescribir a historia da pandemia en Galicia, porque os galegos a coñecemos ben, o ministro que levou este asunto, o ministro Illa e o Dr. Simón, pois calificaron a posición de Galicia de unha forma tan contundente que non é necesario facer matices. Pero, en fin, me dá a sensación que confunde o confinamento co estado de alarma, que son cousas distintas. Confinamento sí, estado de alarma durante as primeiras semanas sí, estado de alarma de forma indeterminada e indefinida, lóxicamente, eso non existe en ningún país da Unión Europea. Proba disto é que o Goberno levantou o estado de alarma para todos, pois como mínimo unha semana antes do que dixo que iba a levantar. Nos dixo en principio que ata finais de xuño e depois levantou no 21 de xuño. Pero, en fin, non teño ningún interés en entrar en polémicas con o ministro Ábalos, pero creo que se confunde e que se sacou da manga o que eu estaba en contra do confinamento. As actas da conferencia de presidentes están aí para acreditar que, como mínimo, tivo unha confusión nesa expresión. Sí, presidente, en relación á condena á Xunta por ocultar información ao Parlamento polo tema da fusión das caixas, quería saber un pouco cal vai ser a resposta e se se vai enviar de inmediato esa documentación que se solicitara no seu día por un deputado. Grazas.
Bueno, en primeiro lugar, a Xunta de Galicia respeta absolutamente todas as decisións judiciais. Absolutamente. Esa sentenza se refire, creo recordar, a unha documentación que se pediu no ano 2018. É unha enorme cantidad de documentación que se pediu e a propia sentencia recoñece que o diputado tiña a súa disposición boa parte da documentación que solicitaba. Eso é o que dice a sentenza. A sentenza, por lo que me trasladan aquí, pois no Parlamento había 34 caixas de documentación sobre a fusión das caixas de aforro autorizadas polo Banco de España. E o que se estima é que, si no caso de que faltase esa documentación, dice a sentenza, se lle facilite, salvo que tillamos causas de forza maior para non facilitalas. Quero recordar máis ou menos que a sentenza se explicita neste senso. Quero dicirlle que podíamos acollernos as causas de forza maior para non facilitalas, pero non o vamos a facer, porque non hai nada que ocultar, e, polo tanto, nós pensamos que esa documentación está nas 34 caixas, pero vamos a revisalo e, no caso de que non este, lle vamos a facilitar toda esa documentación que creo recordar que se refire a 2 documentos que vamos a poñer a disposición porque non hai nada que ocultar en relación coa fusión autorizada polo Banco de España das caixas de aforro de Galicia. Pero, insisto, creo que a sentenza é bastante respetuosa sobre a acreditación das 34 caixas de documentación, que boa parte da documentación que se solicita xa fora entregada e que, se hai dúbidas en 2 documentos concretos, podemos, opción 1, alegar causa de forza maior para non entregalo, opción 2, entregalo. Nos vamos a utilizar a opción 2, entregar esos documentos, comprobando antes se están nas caixas e estean ou non estean, os vamos a entregar porque non hai nada que ocultar. Moi ben. Sí, volvendo un poquinho co de Ábalos, porque, bueno, hai críticas con respecto a que Galicia fora a primeira en levantar completamente a chegada á normalidade, que puido facer que a xente pense que había unha normalidade que non era certa e por iso temos agora 2 brotes en Galicia. Cree que, bueno, pues, dar esa sensación de unha normalidade antes de tempo pode estar influindo en que teñamos agora máis brotes. E unha segunda razón, unha segunda pregunta é os interinos, bueno, das administracións galegas, principalmente a Xunta, bueno, acaban de organizarse nunha plataforma e pídenlle especialmente a Xunta que acaben coa súa situación e que convoquen prazas para facer os fixos, porque se están incluindo incluso en sentenzas da Unión Europea que di que hai certa ilegalidade, e lembran que cando vostede era interino nesta casa tamén o pedía nun sindicato. Bueno, quería que me dé unha valoración a este respecto. Moi ben. Bueno, sobre a primeira das cuestións que está respostada polo ministro de Sanidade e polo director do Centro Epidemiolóxico, o Dr. Simón, que non teño nada máis que engadir. Se eles dixeron que a xestión da pandemia da Xunta de Galicia fora excelente e que entendía que Galicia levantase unha semana antes o estado de alarma, non teño máis que engadir. O que opina o ministro de Infraestructura sempre é importante, pero se o ministro de Infraestructuras opina sobre a pandemia de forma distinta ao ministro de Sanidade e o director do Centro Epidemiolóxico, pois son cuestións que deberían de revisar entre eles. Por suposto que o levantamento do estado de alarma nada ten que ver cos brotes, en primeiro lugar, porque o primeiro brote se produxo cando estaba o estado de alarma activado, que é o brote teórico, sospeitamos, da persona que veu de Brasil, vía aérea a Lisboa, de Lisboa vía autobús a Vigo, dende alí a seu domicilio. Estaba o estado de alarma activado en Galicia e en España. Por tanto, nada ten que ver unha cousa con outra. O brote de Xove, pois parece ser que ten lugar nunha festa e posteriormente o importante é que teñamos a capacidade para illar e para seguir e tutelar as persoas con síntomas do COVID, pero nada que ver unha cousa con outra, e de feito nos entregamos Galicia antes do 21 de xuño que se abriu para toda España e para todos os países do espacio Schengen, sendo a comunidade autónoma con menor número de casos novos
por 100.000 habitantes nos últimos 14 e nos últimos 7 días. Por tanto, entregamos Galicia antes de abrir todas as fronteiras na mellor situación epidemiolóxica de España. Eso está acreditado e, por tanto, non creo que podamos, en ningún caso, si queremos actuar de boa fe, decir que o brote teña algo que ver con levantar o estado de alarma unha semana antes, porque ademais se deu o brote primeiro en pleno estado de alarma. E en relación coa segunda cuestión, eu sempre son partidario de que as administracións públicas saquen as prazas a concurso oposición, para que a xente que ten contratos inestables ou estables en plaza vacante mentre non se ocupe por empregado público podan presentarse. E, de feito, somos, pois, probablemente, non sei se a mellor, pero das mellores comunidades autónomas con menor inestabilidade no emprego e con menor número de interinos. Nos gustaría ter celebradas as prazas de educación, como vostede sabe, un bon debate en relación coa oferta pública de educación, que nós queríamos sacalas, queríamos celebrar os exámenes. Mayoritariamente, as centrais sindicais non querían celebrar os exámenes. Por tanto, tomamos a decisión, por criterios de prudencia, non celebrar os exámenes. Queremos que o Goberno de España nos autorice a oferta pública de emprego de sanidade sin límite de tasa de reposición. Vamos a ver se o conseguimos. Se o conseguimos, sacaremos 3.000 vacantes. Por conseguinte, eu estou a favor de que a xente que leva anos na administración pública ou meses teña un exame e un concurso oposición no prazo máis breve posible. Se as normas e a legislación básica do Estado o permiten, así será. Sí, presidente. A min gostaríame coñecer a súa opinión acerca do informe que emitiu a Xunta Electoral o pasado luns en relación á neutralidade informativa da Televisión de Galicia en relación coa cobertura da campaña electoral. Pois que se cumpra ese informe, non teño máis que engadir. Non lle oculto que non o coñezo, pero creo que calquer recomendación que faga a Xunta Electoral debe ser atendida por parte do destinatario. Moi ben, bueno, pois grazas por vir outra vez ata os servizos centrais da Xunta de Galicia. Moitísimas grazas.